O Grove viviu un dos seus días máis agardados coa chegada das primeiras centolas á lonxa. O inicio da campaña deixa bo sabor de boca. Non hai tanto centolo, pero o precio parece que acompaña. Polo menos este primeiro mío, pois é un mío bastante bo. E vaya, se acompañou o prezo. As centolas chegaron a cotizarse a 34,65 euros o kilo, unha das cifras máis altas da última década. Sen ir máis lonxe, son máis de 7 euros por kilo respecto ao ano pasado, cando se rozaran os 28. Un pouquiño menos de 28, e hoxe un pouquiño por riba de 34, pois é un precio bastante bo. Na primeira xornada descargáronse aquí case 5 toneladas, unha cifra moi superior á do ano 2024, cando se fixeran con pouco máis de 3. A pesar diso, foron poucos os barcos que conseguiron coller os topes de 35 kilos por embarcación e por cada un dos tripulantes. O problema, explícannos, pola cantidade de algas e lixo. Pouca xente colleu os topes hoxe, moi pouquiña. Pois contábase pescar algo máis, o que pasa que colleuse moita basura, viñeron as redes moi liadas. Bueno, vamos a pensar que ha de mellorar un pouquiño a pesca. Con todo, os mariñeiros amósanse satisfeitos e agardan que a campaña vaya mellorando. Pois o primeiro día nunca se sabe onde están, estamos a probar por todos os lados, e nada, o primeiro día moito lixo, o mar tamén anda a aumentar, non deixa meterte onde tes que ir, e bueno, pasei o primeiro día pois a mitad do tope, 20 quiliños delas, a ver, o precio acompañou, xa ves que ao subir de 30 euros é que xa a cousa quer dicir que non hai. A primeira poxa, como sempre, xerou moita expectación, tamén a seguiron con moito interese dende Engroves, colectivo que está última la festa da centola, que van celebrar do 27 de novembro ao 8 de decembro. O que intentamos é promocionar o centolo nos establecimientos de restauración e que a xente veña a alojarse nos nosos hoteles. Temos unha serie de actividades programadas para durante todas as xornadas. Desde Groves estamos moi ilusionados este ano con toda a promoción que toca facer e nas contamos, por suposto, como sempre, cos restaurantes do Grove e cos hoteles que se implican nestas xornadas. É un modo de estacionalizar o turismo no Grove. Entre esas actividades paralelas inclúense charlas ou obradoiros de cociña coa centola como gran protagonista.